Ben, bueno, boa tarde, moitas grazas a todos e todas por estardes aquí. Moitas grazas tamén aos que me precederon aquí na mesa, que todos pois me agradecen este traballo. Son eu a que teño que agradecer que me acollades aquí tan ben esta noite. Ben, eu vou falar un pouco da toponimia. O libro Os nomes da estrada, pois é unha... Ai, que mal ter que falar con isto na man, pero bueno... É unha aproximación, é un estudo non da orixe, do significado, polo tanto, de todos os nomes da toponimia maior do concello da Estrada. En primeiro lugar, quizáis, hoxe aquí voume centrar un pouco nos topónimos de aquí desta comarca. Bueno, centreime basicamente en 6 parroquias: Arca, Codeseda, Liripio, Ribela, Sabucedo e Souto. Os exemplos que vou poñer aquí son todos desta zona. Ben, antes de nada, quizáis, habería que saber que é isto da toponimia. Un libro que trata de toponimia, pero que é a toponimia? Bueno, a palabra toponimia ten 2 significados. Por un lado, significa o conxunto dos topónimos, o sea, dos nomes de lugar dun determinado territorio, e por outro lado é a disciplina, ou seja, a ciencia, porque é unha ciencia, non? Que se ocupa do seu estudo etimolóxico, saber de onde proceden e cal é o seu significado. O meu interese pola toponimia chegoume por 2 vías distintas, por 2 cousas. Por un lado, polo interese que eu teño polo que é todo o patrimonio material e inmaterial do noso país, de Galicia, non? Teño interese na súa conservación, na súa preservación, na súa posta en valor e na súa proxección de cara ao futuro, e a toponimia é un elemento importantísimo do patrimonio inmaterial. E por outro lado, pola miña formación, eu estudei filoloxía, non? Polo tanto, interésame a toponimia desde o punto de vista da gramática histórica, da lingüística histórica, porque os topónimos son nomes que nun determinado momento se puxeron os lugares e que cando se puxeron eran descriptivos, o sea, describían unha realidade, tiñan un significado. Foron pasando os anos, cando decimos os anos estamos falando mellor de miles de anos. Quedaron aí fixados nunha forma que para nós hoxe o mellor non quere decir nada, é unha palabra escura, a lingua evolucionou e o topónimo quedou aí fixado, non? Os topónimos son como fósiles, é como un fósil para un biólogo, que lle sirve para analizar estadios anteriores da evolución. Da mesma maneira, para nós, os topónimos, para os lingüistas, teñen ese valor. Non sei se o sabedes, pero Galicia é o territorio de toda Europa cunha maior densidade toponímica. De toda Europa. Quero dicir, máis topónimos por quilómetro cadrado. En concreto, neste libro ocúpome da toponimia maior da Estrada. A Estrada son 51 parroquias, son 458 entidades de poboación, que como hai nomes que se repiten, ao final quedaron en 397. O sea, ocupeime dun corpus de 397 nomes distintos, non? A toponimia ten un interese moi grande, non? Porque cando os nosos devanceiros lle puxeron nomes aos lugares, eses nomes servían para identificar eses lugares, para marcalos, forman parte da nosa historia, do noso patrimonio colectivo, defínennos, non? E polo tanto son moi importantes, non? Debemos de coidarnos da súa conservación e da súa correcta conservación. No noso país non solamente as aldeas, as vilas e as cidades teñen nome, ten nome todo, toda a paisaxe está humanizada. Cada regueiro, cada unha cerrada no monte, unha herbeira, unha veiga, unha presa dun muiño, unha congostra, unhas pedras, todo ten nome. Eso é a microtoponimia, os nomes dos lugares non habitados. Por que hai tanta densidade toponímica en Galicia? Por que temos ese tesouro tan grande? Pois non sei, posiblemente varias razóns, pois a tradicional explotación que sempre fixemos, non? Dos recursos agrarios, dos recursos forestais. A nosa terra foi explotada, non? Ata o último recuncho, non? A partición extrema da propiedade, non? Tamén axudou a que houbera que nomear moitas cousas distintas, moitos espazos diferentes, non?
Os microtopónimos, que son os nomes dos lugares non habitados, están en risco de desaparecer, porque están cambiando os modos de vida, como sabedes, a explotación da terra, a explotación do monte xa non é a que era, ni moito menos, todo o rural se está despoboando, e con este despoboamento estánse perdendo os microtopónimos. Se eu non necesito traballar unha veiga, se eu non necesito ir ao monte a explotalo, pérdese o significado, pérdese os nomes dos lugares, non? De feito, hai estudos realizados onde se ve que as xeracións máis vellas ainda conservan moito recordo da microtoponimia. Unha xeración máis adiante, persoas que agora poden ter a miña idade ou, ao millor, máis anos, xa non coñecen moitos destes microtopónimos, e a xeración máis nova, os nosos adolescentes, os rapaces, pois xa non coñecen en absoluto microtoponimia ningunha. Incluso nas cidades, cando as cidades medran, sobre o asfalto vai cubrindo moitísimos nomes, e estes nomes habería que intentar recuperalos, incluso para poñerlle nome ás rúas novas que se abren. En vez de, eu sempre son partidaria, en vez de nomear as rúas con nomes de persoeiros, ás veces merecidamente e outras veces non tanto, pois habería que intentar recordar. Bueno, este é un traballo, o traballo da recollida da microtoponimia, que está por facer. Aquí na Estrada ainda non hai feito nada sobre iso. Hai algún concello onde se ten traballado algo, aquí na Estrada non. E quizás é unha cousa que desde a Asociación Cultural Vagalumes teríamos que intentar facer, e non dentro de moito tempo, porque cada día que pasa, cada hora que pasa, hai algún microtopónimo que está morrendo, non? Bueno, aí vos explico, bueno, puxen aí, non, a diferencia da toponimia maior, nomes de lugares habitados, aldeas, lugares nas parroquias, e a toponimia menor ou microtoponimia, como vos dixen, os nomes dos lugares non habitados, non? Bueno, pasando xa a outra cousa, os topónimos pódense clasificar en canto a súa orixe e en canto ao seu significado. Eu tiña aí feita unha gráfica sobre a orixe dos topónimos no concello da Estrada, que aparece no libro, pero xe como viña aquí, pois molesteime en mirar, fixen outra sobre o orixe dos topónimos na comarca de Codeseda, nestas 6 parroquias que vos dixen. Levei unha sorpresa. Bueno, antes de nada, dicirvos que basicamente a orixe da toponimia galega e estradense e de Codeseda son basicamente 3 orixes. Orixe latina, o galego é unha lingua que deriva do latín, polo tanto, hai moitísimos nomes no vocabulario común e na toponimia tamén derivados do latín, como non podía ser de outra forma. Logo hai toponimia prerromana. Cando os romanos chegaron aquí, no século I antes de Cristo, aquí vivía xente. Vivía xente aquí desde o Paleolítico, e tiñan nomes, por suposto, non? Chamábanlle aos lugares onde vivían e ás terras que traballaban, tiñanlle postos nomes. Destes povos que vivían antes da chegada dos romanos sábese bastante pouco. Povos indoeuropeos e antes do 800 antes de Cristo, povos preindoeuropeos, dos que prácticamente non se sabe nada. Sábese que as súas linguas se perderon, que foron derrotados polos romanos, que se impuxo o latín, pero perviviron algúns vocábulos, algunhas palabras que pasaron ao léxico común, e na toponimia bastante, sobre todo nomes de accidentes xeográficos, por exemplo, de ríos, non? Os romanos chegaron aquí, por aquí pasaba un río, que era o río Umia, que como lle chamaban os poboadores antigos, e os romanos non lle cambiaron de nome, continuaron chamándolle río Umia. A palabra Umia pode ter, botándolle así, pois, tranquilamente, 3.000, 4.000 anos de antigüidade, ou máis, non? Dos topónimos prerromanos eu no libro pouco digo, sinalo que son prerromanos, cando son, pero moitas veces non entro a dicir se son preindoeuropeos, indoeuropeos, ou mellor porque o descoñezo. Sí que en algúns casos, entre os povos indoeuropeos, estaban os celtas. En algún caso en que hai algún topónimo que eu teño claro que é un topónimo celta, sí o sinalo. E despois, o terceiro grande grupo de topónimos en Galicia, na Estrada, son os topónimos xermánicos. No século V chegaron aquí unha pequena dinastía militar sueva, montou aquí un reino que foi o primeiro reino independente de toda a Europa occidental, e os suevos falaban unha lingua xermánica. A súa lingua non a impuxeron aquí sobre o latín, aquí continuouse falando latín, pero palabras xermánicas pasaron ao léxico común, pasaron ao vocabulario, e xustamente na toponimia bastante cantidade. E logo xa poño aí outros, pois ao mellor algo de léxico árabe,
os árabes, a verdade é que chegaron á península no 711, aquí a Galicia chegaron máis tarde, a súa presenza aquí non debeu de ter demasiada repercusión a xulgar polo pouco resto que deixaron na lingua. De feito, topónimos árabes aquí nestas parroquias solamente encontrei un que está na parroquia de Ribela, aparte coincide cun nome do léxico común que é aldea grande, non? A palabra aldea, vendo árabe aldaya, que quere dicir, pois, entidade de poboación, poboado, non? Ben, pois cando fixen estas gráficas comparativas levei unha sorpresa moi grande. E a sorpresa é, non sei se o dades visto, se vede logo os mellor que a min que non vexo nada. No Concello de Estrada a toponimia latina é un 66%, que ven sendo o normal. En toda Galicia esa porcentaxe aproximadamente. No léxico común, no vocabulario común da lingua, calcúlase que palabras de orixe latina pode haber alrededor dun 75%. Na toponimia algo menos, porque hai logo tamén moitas palabras xermanas e prerromanas. Pero é que aquí, na comarca de Codeseda, chega o léxico latino o 81%. E por qué? Pois claro, se mirades aí, vedes, o verde son os topónimos prerromanos, máis ou menos, na Estrada un 14%, aquí un 12%. Ben, o curioso é, en canto a toponimia xermánica, no común do Concello da Estrada, no xeral un 16% e aquí soamente un 4%. Isto debería servir, habería que investigar isto, claro. O mellor un historiador. Que pasa? Aquí non houve asentamento xermánico, aquí debeu de haber poucos xermanos asentados cando quedou un resto toponímico tan pequeno, tan inferior ao común do Concello. No Concello da Estrada hai bastante toponimia xermánica, bueno, sabedes aí, un 14%, non? Sobre todo nestas parroquias hacia Róchala, por Olives, Curantes, Agar, Loimil, por aquela zona hai moita toponimia xermánica. E aquí prácticamente nada. A toponimia xermánica basicamente son nomes de posesor, que falaba el antes dos topónimos de posesor, falaba de Marcenlos, non? E puxen aí ese exemplo para explicarvos. Nesta zona solamente hai 2 topónimos xermánicos, que son este Xubrei, que creo que é de aquí de Codeseda, e un lugar de Ribela, creo que se chama Guitón, creo que é de Ribela. Xubrei deriva dunha frase que sería Vilan Juberedi. Vilan é unha palabra latina, non quería dicir vila, non quería dicir o que hoxe quere dicir vila, que é unha poboación. Unha vila era unha propiedade rural, unha casa con propiedade rural dedicada á explotación agrícola e gandeira, seguramente, non? E despois viña Juberedi. Juberedi é o xenitivo do nome xermánico, do nome de persoa, e Juberedus, o sea, dun señor que se chamaba Juberedus. O xenitivo serve, é un caso do latín que serve para o que hoxe facemos coa preposición de, ou seja, dicir, aí eu vos lo poño, xenitivo equivale a construcción de máis sustantivos, o sea, decir, vila en Juberedi, quere decir vila de ese tal Juberedus. A toponimia xermánica que hai no Concello de Estrada, basicamente todo deste tipo. Antroponimia, topónimos que teñen a súa orixe no nome dun posesor, dun señor que posuía unha casa cunhas terras. Aquí nesta comarca solamente hai 8 topónimos de posesor, solamente 8, un deles Marcelos, que el dixo, Enviande e algún outro, pero de orixe xermánica só estes 2, Xubrei e Guitón, o cal me chamou a min poderosamente a atención e penso que, bueno, que habería que sería unha cousa pois digna ao mellor dunha investigación e dun estudo. Bueno, outra forma de clasificar a toponimia, e que é o que eu fago no libro, é clasificar en canto ao significado. En canto ao significado, vedes que os orónimos ou orotopónimos son os máis abundantes, tanto no Concello da Estrada como nesta comarca. Os orónimos ou orotopónimos son nomes de lugar que teñen que ver con accidentes xeográficos. Por exemplo, o Outeiro, a Goleta, Barro, a Canda. Claro, destes 4 que dixen, hai algún que é transparente, por exemplo, o outeiro é un topónimo transparente, todo o mundo entende o que quere dicir, pertence ao léxico común, un outeiro, unha pequena elevación do terreo, un lugar que se chama outeiro, quere dicir que está nun lugar elevado. Bueno, elevado, unha pequena elevación. A Goleta xa non é un topónimo transparente, o que se chama un topónimo opaco, vendo o latín gulan, gorxa, e normalmente designa un val que se estreita próximo a un río.
O topónimo barro, por exemplo, un topónimo moi interesante, porque un topónimo destes que son falsamente transparentes. Parece que barro quere decir que será un lugar onde hai barro, non onde hai lama, non? Pero posiblemente non. Posiblemente esa que poñelo en relación cun lexema celta, unha palabra celta, bars, que aparece na toponimia galega en varios lugares. Hai bar, bares, barronca, no léxico común a palabra barranco, que tamén ten que ver con iso, e que aparece en irlandés, en galés, en córnico. Córnico é a lingua celta da Cornualla. En bretón hai a palabra bar, que significa cume. Incluso en inglés, barrow, que significa túmulo, posiblemente teña esta mesma orixe. E hai moitísimos topónimos parecidos a barro con este mesmo significado de elevación ou de lugar onde hai un barranco, uns penedos, non? Pois por Escocia, por Gales e tamén por Inglaterra, por Franza e, bueno, na Bretaña. Por exemplo, a Canda, a que parroquia destas que dixen pertence a Canda? Aquí a Codeseda non. Bueno, unha desas 6. Pode ser a Liripio, sí, pode ser a Liripio. Bueno, a Liripio, sí. Bueno, a Canda procede dun lexema celta tamén. A Canda é un topónimo opaco completamente. Nos, nalgún momento, algún poboador que vivía por ali púxolle ese nome, hai miles de anos, aí quedou. Nós non sabemos o que quere dicir iso hoxe, non? Hai que acudir á lingüística histórica e á lingüística comparada para podelo saber. Procede tamén dunha palabra celta, canz, que quería dicir branco, e que normalmente fai referencia a pedras, penedos, brancos o que tenden a esa cor. De feito, ese lexema celta can, co significado de branco ou luminoso, aparecen palabras como candea, candil, o trigo candeal, que é un trigo branco. Por exemplo, na palabra cándido, unha persoa cándida, unha persoa inxel, inocente, non? Que sempre se relaciona, non? A inxenuidade, coa pureza, a brancura, non? Na toponimia galega hai moitas candas. Aquí cerca temos o Monte Candán, que se di que está relacionado con Xúpiter Candamio, que sería unha advocación do deus Xúpiter, o Xúpiter desa montaña Candamio, unha montaña luminosa, non? E esta mesma palabra aparece tamén en topónimos en Inglaterra, por exemplo, o condado de Kent, onde hai os famosos cantís brancos, non? A palabra Kent, o condado de Kent, que está no sueste de Inglaterra, que procede exactamente da mesma palabra, a cidade de Canterbury, que está tamén nese condado, non? En fin, a toponimia tamén, o estudo da toponimia, non se pode facer así por parecidos, porque unha palabra se pareza a outra non ten por que ter nada que ver, hai que facer unha análise así un pouco máis demorada. Bueno, en segundo lugar veñen, claro, aquí na comarca de Codeseda os fitotopónimos, porque se vedes no Xeral da Estrada saberían, como vos dixen antes, os antrotopónimos, os topónimos derivados do nome dun posuidor, moitos deles xermánicos, pero aquí non sabemos por qué, diso hai moi pouco. Pero aquí hai moitos fitotopónimos. Fitotopónimos son nomes de lugar que están en relación con plantas. Ven plantas cultivadas, plantas silvestres, e aquí sí que os recollín todos, porque a min os fitotopónimos gustanme moito, son os que máis me gustan, e porque aparte aquí estamos nunha parroquia que ten un nome fermosísimo, un fitotopónimo precioso, non? Recollín todos os que había nestas parroquias: a Abeleira, Bugalleira, Carballo, Carracedo, Codesal, Codeseda, Filgueiras, Pumares, Sabucedo, Souto, Torreboredo, a Toxeira e Xestás. E vou comentar un pouco de algún deles. A Abeleira, está claro, non? É a árbore que dá as abelas. Bugalleira, de Bugallo, Carballo. Bueno, está claro, pero a palabra Carballo é unha palabra moi interesante, porque é unha palabra prerromana. Os romanos a estas árbores chamabanlle roburen. Esta palabra sí que quedou, por exemplo, en castelán, non? Roble, pero en galego perdeuse por completo. E aquí continuouse chamando esas árbores como lle chamaban os antigos poboadores, carballos, que leva ese lexema car que aparece na toponimia galega, por exemplo, en Carnota, e que car quería dicir pedra. E que teñen que ver os carballos coas pedras? Porque son as árbores fortes, potentes, poderosas, duras como pedras, non?
Carracedo, o codesal e codeseda, que é a mesma cousa. Ese sufixo al é un lugar onde hai moitos codesos e eda, do mesmo xeito, é un abundancial de codeso. Filgueiras de filicarias, o sea, lugar onde hai moitos filictus, o sea, moitos fentos. Pumares, outro topónimo interesante, non? Porque deriva do latín poma. En latín poma quería dicir froita comestible e apetecible, non necesariamente mazá, calquera outra. Pasou a lingua co significado de mazá nun determinado momento, pero perdeuse, porque agora as mazás non lle chamamos pomas, chamámoslle mazás. En latín ni se chamaban, en latín clásico, ni se chamaban pomas, ni se chamaban mazás, chamábanse malas. E a palabra mazá, que temos na nosa lingua, procede dun adxetivo da mala matiana, un tipo de mazá matiana que se chamaba así porque a estudou un estudoso, un botánico latino que se chamaba Caius Matius. E entonces, como estudiou este Matius, acabouse chamando a mala matiana e de aí pasou o noso nome de mazá. Mirade as curiosidades tamén da lingüística histórica, como moitas veces pola cousa máis insospeitada, pois queda aí unha palabra, mazá deriva do apelido dun señor, vamos, para entendernos. Souto, que todo o mundo entende, un monte poboado por castiñeiros, bueno, Torreboredo, bueno... Ben, aquí hai unha polémica sobre se é Torreboredo, se é Terreboredo. Eu non quero entrar na polémica, e non quero entrar porque non sei. Entón, como non sei, cando non sabe, o mellor que pode facer é calar, non? Ben, en todo caso, un fitotopónimo, a segunda parte, o de Reboredo, non? Isto sí que procede do robur latino, non? Lugar onde hai carballos. Respecto a se Torreboredo ou Terreboredo, este foi o único topónimo de todo o Concello da Estrada dos 458 que a mí me presentou algún tipo de problema en canto á propia forma do topónimo. Eu, todos estes topónimos cos que traballei, eu fun ao nomenclator de Galicia, ali o recollín, tal e como estaban. O nomenclator foi feito por persoas solventes, por lingüistas solventes, non foi feito por calquera que se achegou aí e puxo o primeiro que se lle ocurreu. Pero eu sei que aquí, en Torreboredo, Terreboredo, que hai pois unha polémica sobre se é unha cousa, sobre se é a outra. Entón, é o único caso que me plantexou un pouco esa dúbida. Eu non o sei, eu podemos decir o que eu investiguei. No catastro de Ensenada, que é do século XVIII, aparece Terreboredo. No catastro de Madoz, que é do século XIX, aparece Terreboredo. Na geografía, no, antes diso, no libro La Estrada de Pedro Varela, que esta é a reedición, bueno, que do ano 23, aparece Torreboredo. Na Geografía General del Reino de Galicia, publicada no 36 en varios tomos, coordenada por Álvarez Limeses, aparece Torreboredo. E xa en textos posteriores, por exemplo, os de Reimóndez Portela, volve a aparecer Torreboredo. Entón xa está claro, non? É que primeiro era Terreboredo, despois alguén o cambiou. Xa. Pero nos documentos do tombo do mosteiro de Acibeiro, documentos forais do século XVI, aparece Torreboredo. Así que, non o sei. O que sexa, habería que dedicarlle, non sei, máis tempo a Toxeira, está claro. Xestás, un precioso topónimo, non o plural de xestal, lugar onde hai moitas xestas. O sufixo al é un abundancial, non? Un xestal é un lugar onde hai xestas. Aquí vedes como a toponimia quedan as palabras fixadas, como vos dixen, fosilizadas. E este xestás fainos ver como se facía aquí antes, nesta zona, o plural das palabras rematadas en L. O plural das palabras rematadas en L nesta zona era así, de animal, animás, de papel, papés, non? Isto perdeuse por completo por castelanización e pasou a decirse o castelanismo, como dicimos incorrectamente moitas veces, os animales, os papeles, non? No ano 82, cando se elabora a primeira normativa que chega a ser oficial da lingua galega, bueno, pois normativízase a forma en is, unha recuperación, animais, papéis, moi correcta, que debemos de utilizar, pero a forma xestás fainos ver que aquí o tradicional sería
papéis e animais, non? Bueno, vamos atrás, Os agrotopónimos que fan referencia a lugares, deben o seu nome lugares onde se facían actividades agrícolas ou gandeiras, non? Cultivos, terreos, non? Por exemplo, que sei, a Devesa, Sesto, a Agrela. A Devesa, vendo latín, terran defensan, non? O sea, unha terra no monte, un terreo cercado, defendido, pois para ali ter animais ou o que fose, non? Sesto, derivado latín, do verbo latino sistere, establecer, e seguramente se referiría a lugares onde se establecían sistemas de estabulación no monte. E chegamos a Agrela. Bueno, aquí hai unhas fotos aquí 2 indicadores, aquí outros 2, non? O sea, 4, por aquí todos. Donde poñen a grela. Ben, a toponimia hai que coidala, non? A palabra agrela, derivado latín agrum, o feminino, que quer decir máis grande, agra. Unha agrela é unha agra, o sea, un campo de cultivo. Con ese diminutivo ela, que era un diminutivo en latín, bueno, que era un sufixo diminutivo en latín, a agrela é unha agra pequena. Por que se acabou convirtindo así na lingua falada en agrela? Bueno, pois porque, como comeza por artigo A e a primeira letra da palabra é a vogal A, acabamos na pronuncia descoidada, non? Dicindo agrela. E producindo esa aférese do artigo, o artigo desaparece. Pero, bueno, unha cousa é a lingua falada, descoidada, ben, e outra cousa é a lingua escrita, e a toponimia hai que ter moito cuidado con ela. Isto é unha deturpación. O lugar é a agrela. Na estrada hai un agrelo en Rubín, o agrelo, e aí non perdeu o A. Por que? Porque aí é masculino, entón non é a agrelo, onde coinciden os dous as iguais, é o agrelo, entón non a perde. Aí en Baloira un agriño. Non hai dúbida ninguna de que é a agrela. Por exemplo, a agrela de aquí de Codeseda e o agrelo de Rubín son topónimos moito máis antigos que o agriño de Baloira. E por qué? Pois porque en latín había o sufixo este, elo, ela, que era un sufixo diminutivo. Despois na Idade Media perdeuse e comezouse a utilizar o diminutivo que hoxe utilizamos, que é iño, iña. Polo tanto, unha agrela ou un agrelo é moito máis antigo o topónimo que un agriño, que é moito máis moderno. Isto nada, os antrotopónimos xa comentei aquí que prácticamente non había, que había 8 nada máis, e xa comentei Xubrei e Guitón, son nomes, como vos digo, chamanse antrotopónimos ou topónimos de posesor, porque parten do nome do señor que era propietario dunhas terras. Logo hai topónimos de construción, bueno, xa vou apurando. Bueno, perdón, antes hidrotopónimos, que son os que fan referencia ás aguas, non? Por exemplo, Liripio, Fontenlo, Ribela. Fontenlo que saiu aquí antes, non? Fontenlo, bueno, está claro, unha fonte pequena, non? Liripio, un topónimo escurísimo, non? En documentos medievais aparece escrito Leripio, o cal me fixo pensar que pode ter relación cun hidrónimo antiquísimo que era Ler ou Lez, que aparece nas cantigas medievais galegas, non? Referido ao mar, aos lagos ou aos ríos, non? E que se podería explicar moi facilmente porque por Liripio pasa o río Umia. Sobre Ribela, outro disparate ortográfico, non? Hai 2 sinais, están a poucos metros de distancia unha da outra, nunha pon Ribela con B, noutra pon Ribela con V, non? Como é? Pois non hai dúbida, non hai discusión. Ribela vendo latín ripan, quere dicir ribeira, beira dun río, pode ser tamén nas ribeiras que están ao lado do mar, pois a beira do mar, neste caso a beira do río Umia, e con B. Non hai discusión, non se pode escribir con V, non nos podemos permitir o luxo de maltratar a nosa toponimia, ou seja, o noso patrimonio deste xeito. Tamén de paso, xa que está aí, pois, se ven a colación, vou non dicir, hai aí iso da etapa de a estrada, non? A estación de tratamento de augas potables de a estrada. Nos topónimos que levan artigo, como é o caso de a estrada, o artigo hai que conservalo, pero o artigo ten que contraer coa preposición. Ou seja, etap, da,
Estrada, isto é un disparate ortográfico tamén. Bueno, volvamos ao que estábamos. De construción xa comeza a haber menos, pois topónimos de construción poden ser calquera cousa. Eu vou sinalar únicamente, poden ser construcións casas, pois, por exemplo, cabanelas, non? Cabanas pequenas. Bueno, vou poñer de exemplo o topónimo arca, simplemente, non? Tradicionalmente, en galego, esta palabra arca servía para designar monumentos megalíticos, dolmens, antas, mámoas, así que ben seguro que tendo este nome, algo diso tivo que haber ali, ainda que non se conserve. Formas de establecemento humano, pois o que sei, aldea grande, que xa mencionamos antes, vilar, vilar, un conxunto de casas, non? Axiotopónimos. Axiotopónimos son nomes de santos, lugares que levan un nome que ten que ver cun santo. E aquí hai que distinguir entre axiotopónimos verdadeiros e advocacións. As advocacións son os santos patronos ou que están dedicadas ás parroquias. Todas as parroquias teñen un patrono. Aquí o de Codeseda, por exemplo, é San Xurxo. Pero ninguén o utiliza como topónimo. O sea, ninguén di, eu son de San Xurxo, eu son de Codeseda. É a advocación, o santo. Ás veces utilízase cando hai varias parroquias que teñen o mesmo nome, pero se diferencian no santo, por exemplo, os Beas, non? E hai San Xurxo, aí sí pode servir para diferenciar, senón non. Pero logo hai axiotopónimos no sentido de lugares que levan como único nome un santo. Por exemplo, en Souto está Santorcado, Santorcado, que deriva do latín torquatum, ou sexa, a persoa que vai adornada co colar celta chamado Torques. O do topónimos, que son os topónimos viarios, fan referencia a camiños e vías de paso. Só hai un por aquí. E aparte puxe no hai, eu mesma dúbida de onde poñelo, que é o cruceiro. Pero puxe no hai porque quería comentar. Alguén dirá, bueno, pero o cruceiro máis ben será de construción, non? Os cruceiros moitas veces poñíanse en encrucilladas de camiños, era o seu lugar habitual. E ademais, a palabra cruceiro en galego, que foi sustituída polo castelanismo cruce, que cada vez decimos máis, un cruce, aquí hai un cruce. A palabra cruceiro era a palabra que designaba tradicionalmente pois un cruce de camiños. Entón, o cruceiro tanto pode vir nun sentido de vía, de camiño, como no sentido da construción, porque aí ali se erixiu ali un cruceiro. E por último, os apreciativos, que son nomes moi curiosos. Só hai un tamén nesta comarca, aquí en Codeseda, que é Vilaboa. Nome apreciativo porque a valoración que os habitantes de ali lle poñen o seu lugar, pois Vilaboa. Claro, a todo mundo lle gusta vivir nun lugar que ten un nome bonito. Pola estrada hai algún máis, hai unha vista alegre, hai unha ben posta, tamén hai unha vila pouca. É mellor vivir en Vilaboa que en Vila Pouca, pero bueno, ás veces... Pero bueno, ás veces hai unha cosa que se chama retoponomización, que aquí na estrada non hai ningún caso, pero por aí hai, no? Por Galiza. E vou poñer un exemplo, que cando un lugar ten un nome tan ofensivo, ou que poida parecer ofensivo, que se cambia. Por exemplo, supoño que todos coñecedes o un lugar en Brión que se chama Santa María dos Ángeles. Isto é un topónimo que a mí me chamou a atención desde hai anos que eu me fixo na toponimia, moitos anos. E sempre me chamou a atención por un motivo, porque en galego non se di Ángeles, dice Anxos, sería Anxos. Pero ninguén di Santa María dos Anxos, ao contrario, que se di é Santa María de los Ángeles, non? É un topónimo moi extraño, moi particular. Fun mirar ao nomenclator como aparece ali, como teñen recollido, e teñen Santa María dos Ángeles. Digo, como foi que non o puxeron, non o devolveron á súa forma original, Anxos, non? É que nunca foi Anxos, nin Ángeles, nin Ángeles, nin nada. Ese lugar chamábase Santa María de Perros. Ata o século XVI, en que o arzobispo daquel momento, que non recordo o dato, non sei como se chamaba, decidiu que había que cambiarlle o nome. Aparte polo tema dos perros, que era como lle chamaban aos xudeus, non? Aí, claro. Ben, bueno, inicialmente, como vos dicen, todos os topónimos eran transparentes, todos eran comprensibles, cos anos non, cos séculos, cos milenios, non? Moitos deles foron perdendo a causa de que a lingua continuou evolucionando, os topónimos quedaron aí como fixados, como fosilizados, e foron perdendo o seu significado, e hoxe, pois, moitos deles non nos entendemos, non? E sempre houve moito interese entre a xente de saber
a orixe e o significado dos topónimos, dos lugares onde vive. Digo, por que a miña aldea? Por que se chamará así? De onde virá este nome? Unha curiosidade, unha curiosidade moi humana e que está aí desde sempre. E isto fixo proliferar as explicacións fantasiosas, populares, non? Para explicar moitos nomes de topónimos, non? Estas explicacións, teñen o seu valor, porque forman parte tamén da literatura oral e popular, teñen o seu valor, pero eu non me ocupo delas neste libro. Quizás habería que escribir un libro recolléndoas, pero non teñen valor científico, non? O que está claro é que canto máis rara, máis extraña, máis peregrina é a explicación dun topónimo, máis gusta. E desde logo é moito máis divertida que as explicacións estas que podo dar eu aquí, que son explicacións que pretendo que sexan acertadas ou non digo que, pero pretenden ser máis científicas, baseadas nos documentos que consultei ou unha comparación con topónimos de outros lugares de Galicia, do mundo, e tamén cos coñecementos de lingüística histórica. Non porque dúas palabras se parezan quere decir que unha proceda da outra nin que teñan nada que ver. Pero logo vos contar así algúns casos de explicacións curiosas da toponimia, todas sacadas de aquí. Así tamén falo deste libro. Este é un libro maravilloso, non? Este libro, o libro de Pedro Varela, publicado no ano 1923, co título de La Estrada, que nós, na Asociación Cultural Vagalumes, traducimos a nosa lingua e reeditamos o ano pasado, non? É un libro interesantísimo, trata de todas e cada unha das parroquias da Estrada, fai un estudo histórico, de patrimonio, xeográfico, impresionante. E tamén lingüístico, ocúpase pois de recoller ou de aportar, de fornecer explicacións sobre a orixe dos nomes. Entón, vou dicir algúns así desta comarca, xa digo, todos os saquei de aí e xa vos deixo en paz. Por exemplo, de Arca, da parroquia de Arca, hai un lugar que se chama a Amarelle e explícase aí. Contase que o seu fundador procedía, como é natural, de outro lugar e que despois da fundación tivo perdas cuantiosas de familiares segando. Desesperado, retornou ao lugar da súa procedencia, onde comenzaron a consolalo. Convencerono de que debía volver a Amarelle e acompañarono ali. Ao chegaren, vendo que tiña vizosas as colleitas, dixéronlle: a este lugar hai que amalo por bonito e productivo. E o fundador contestou: amareino, se non me acontecen máis desgrazas nel. De amareino veu amarelle e de amarelle amarelle. Tamén pode vir de marelle, que en vasco quere dicir lindeiro. Ben, isto de tamén intentar relacionar os nosos nomes, os nosos topónimos, con si vasco, con si linguas extrañas. O vasco, o éuscaro, unha lingua extraña para nós, non moi distante da nosa xenéticamente, non? É tamén unha cosa moi tradicional e os topónimos de Galicia son galegos. Ben, realmente Amarelle procede é un xenitivo destes de posesor, Vilan Amareli, o sea, propiedades dun tal Amarelus. Este Amarelus seguramente é un diminutivo latino de Amaro. A Goleta, que xa comentei, e di aí, hai quen afirma que anteriormente se chamou Soleta, solita, soa, afastada, non? Na explicación dun topónimo galego non se pode recurrir ao castelán, como no dar. Hai a crenza tradicional de que chegaron a este lugar uns estranxeiros pedindo pousada. Os habitantes non nos entendían, nin aqueles a estes, e por conseguinte a petición non era atendida. Finalmente un dos forasteiros dixo: aquí non dar, e de aí o nome que leva o lugar, non? É tamén un topónimo de posesor dun tal Vilan Notario, o sea, un nome latino, propiedades dun tal Notarius. Notarius é un nome latino que aparece moito na documentación galega medieval. Por exemplo, aquí de Codeseda, aquí un lugar que se chama Currelos, non? Pódese supoñer que debido á súa raíz vasca e a xulgar por varias opinións significa ouro, ou terreo produtor de ouro. Sinto se hai aquí alguén de Currelos, pero non, nada de ouro. Ten que ver con curro, con corral, nada máis. Xubrei, que xa comentamos antes, que era un topónimo de posesor, di enxurrada, arrollada, auga barrenta, zurro. Os de Xubrei que non pensen que se ten nada que ver con esta porcallada, porque non ten en absoluto, non? Eu que sei, en Ribela, o sexto, que xa comentamos antes, do latín sister, establecer, pois claro, aquí di, punto de sombra apropiado para sestear, ou pasar a sesta o abundante gando que había, e aínda hai polos montes do contorno.
Claro, aí baséase no parecido entre dúas palabras, pois isto e sexta, evidentemente son dúas palabras que se parecen moito. Pois se se parecen, seguramente que hai entre elas algunha relación, pois non hai, non? Guitón, que xo comentei, que é un antropónimo, di Varela, Pedro Varela parte dunha forma castelanizada, el parte de gitón, e regaleguízao como xitón. Entón, claro, chega unha explicación, di punto recóndito en silencioso. Claro, polo de xitón. Claro, por exemplo, en Souto hai un lugar que se chama Cortegada, que ten que ver con corte, non? Deriva do latín vulgar corten, corticatan, un lugar cerrado, unha explotación gandeira pechada. Pois Cortegada é denominación castelanizada que ven de cortellada en galego, é dicir, cortes e cortellos. E, bueno, Santorcado, que era un sitio que tiña que comentar, porque o Santorcado, que ás veces se di popularmente Santrocado, non? Eu sei que hai máis santorcados ou trocados por Galicia, e en todos os lugares onde hai un santrocado destes, en todos se di o mesmo, que ven de trocado cambiado, e di, trátase de San Bieito, cuxa imaxe estaba antes no lugar que nos ocupa, pero un ano de fame os veciños cambiáronllelo aos de Montillón por unha insignificante cantidade de millo miúdo. Si se parece torcado, trocado, a cambiado, pero non ven de aí. Ven, como vos dixen antes, dun nome latino, Torquatum, que non ten nada que ver con isto. Enviande, que é un topónimo de posesor, unha vila do tal Juvenandus, este nome Juvenandus, agora parecenos moi raro, pero é un nome latino bastante corrente. Vía para andar, claro, enviande, por ser o camiño apropiado para sair daquelas paraxes montañosas e trasladarse a outras. Bueno, e xa para rematar, solamente vos quero insistir no importante que é pois a conservación e o uso correcto da toponimia. Decorreron xa moitos anos, desde que era no 1983, a Lei de Normalización Lingüística decretou cal era a única forma dos topónimos galegos. Eu resístome a dicir que a única forma dos topónimos galegos é a galega. Dicir isto é un disparate, é como se houvese algunha outra forma, que é a única que hai. Hai a forma correcta e logo hai deturpacións ou formas incorrectas e máis nada, non? Por iso, pois, un cartel un indicador dunha estrada como esta, que está aí, que non é unha foto de hai anos, habería que reclamarlle ás nosas institucións que tivesen un pouco de cuidado coas cousas que fan, non? A pesar, xa digo, de que pasaron moitos anos, aínda hai empresas ou asociacións tan importantes, non? Como a Real Academia Española, que insisten unha e outra vez na utilización incorrecta e deturpada dos topónimos, non? Xa non digamos, pois, de persoas e persoas de certo relevo, pois, que utilizan os topónimos deturpados e parece que se enorgullecen diso, tipo La Coruña ou tipo estoy con mis amigos en Sanjenjo pasando las vacaciones, non? Unha empresa de internet como é a Wikipedia, non? As denominacións que están, a Wikipedia resístese, non? A utilizar os topónimos como son correctamente, e podedes ver, non nos imos ler todos, pero bueno, hai vedes a guiones, o Cereijo, La Estrada, Lagartones, os Nigois, Guimareis, acabados en latino, en fin, xa vedes o que hai e deberíamos exixir que isto se coidase un pouco máis, porque como vos digo, a toponimia forma parte do noso patrimonio inmaterial, cultural máis importante. E, bueno, e nada, acabei solamente, bueno, volvervos a agradecer que esteades aquí e, bueno, e que me gustaría que, se no futuro podemos facer algo sobre a recollida da microtoponimia, pois espero contar coa vosa axuda como informantes, non? Para ver se podedes suministrar nomes de microtopónimos desta zona. E nada máis, moitísimas grazas.